Ben, bo día. Reanudamos a sesión despois das magníficas conferencia e retruco da anterior. Comezamos con unha mesa baixo o título Rosalía, a luz do pensamento feminista. E o primeiro que me veu á cabeza ao ver este título foi un comenzo dun verso de Rosalía que di: non che digo nada, pero vaya. Temos aquí a tres estudosas, investigadoras, escritoras, especialistas en Rosalía, na nosa literatura, e, por suposto, non vou a facer unha presentación de cada unha delas que son sobradamente coñecidas. Tendes, ademais, os currículos na carpeta. Quería, a modo de presentación da mesa, e antes de darlles a palabra a elas, facer unha reflexión que ven tamén o fío do que se dixo anteriormente, e eu gosto sempre de aproveitarme dunhas verbas de Rosy Braidotti, que di que as mulleres pensan e pensaron dende tempos inmemoriais. Dende o advimento do feminismo, di ela, sin embargo, non soamente pensan máis, senón que tamén pensan sobre o que pensan. Vale decir, adquiriron un nivel metateórico que lles permite clasificar e canonizar as súas propias ideas. Está claro que este título, Rosalía, a luz do pensamento feminista, trata non só de poñer de manifesto algo que xa a estas alturas excusábamos de ter que facelo, que Rosalía é feminista, que Rosalía pensou sobre o que pensaba, porque iso, unha lectura, como ben se nos presentou, e que faga unha lectura atenta de Rosalía, non pode máis que considerala unha pensadora. Nun século como o XIX, terriblemente constructivo, con un pensamento e un saber científico que está construindo a imaxe, como di Brand-Dieskra, en unha obra interesantísima que é Ídolos de la perversidade, a imaxe da muller no fin de século, que fai un repaso da arte e dos saberes. El di: non vou a falar nin dar a visión das mulleres, senón do que os homes están construindo a través do saber e o poder para as mulleres. Aí se ve claramente como hai un intento clarísimo de negar non só que as mulleres somos seres políticos, senón que somos seres pensantes. O concepto de natureza, o concepto de sacrificio, o ideal que se construe en ese momento é o da monxa fogareña frente á perversidade das que se saen. E Rosalía vive nese mundo, e as referencias que atopamos do pensamento na súa obra, a parte do seu propio, están respostando claramente a un ataque frontal do século XIX, da época que lle toca vivir, e o fai ca rebeldía, o fai ca insumisión, o fai con voz propia. Non vou abondar, como dixen antes, hai aspectos que xa foron tocados magníficamente. Só diría, por tanto, que o que interesa da mesa e o que van a poñer a debate e a discusión non é tanto, ou non é só, que Rosalía non é sentimento, nese sentido que se foi construindo no XIX, senón que ela se arrepón contra esa visión do sentimento e da reducción da muller a sentimento, senón que van a poñernos sobre a luz dun texto, ou duns textos, ou dunha muller do seu tempo que sigue sendo un referente,
que non é simplemente que sexa unha clásica como se releen os clásicos, que sempre hai que releer, sino que é unha fonte para actualizar a través do que pensan as mulleres sobre o que pensan, das leituras feministas, das novas ferramentas feministas que teñen aportado e seguen a aportar leituras que normalmente sobre as que se pasa ou se desconsideran cando non se trata de ocultar ou de botar terra para que non se poda ver as dimensións das aportacións das mulleres que as houbo e que son, en moitos casos, totalmente descoñecidas. Ben, non quero estenderme porque son elas as que teñen a palabra e comenzará María Xesús Nogueira con Rosalía de Castro, a luz do feminismo, logo falará María Reimóndez da escrita incómoda a lectura dun nosoutras, unha análise de Rosalía de Castro dende o marco feminista e poscolonial e, por último, terá a palabra Carme Blanco, Rosalía Virginia, avances na poética da liberdade. Gracias por estar aquí e que vos Ben, bos días, moitas grazas aos organizadores do Congreso por o convite para participar nesta mesa. Eu, en primeiro lugar, síntome na obriga de deixar constancia do lugar desde onde vou falar. Non fago isto por falsa modestia, nin únicamente por honradez intelectual, senón polo que isto poida achegar o debate. Eu non falo desde o rosalianismo. E explícome, eu non son propiamente rosalianista na medida en que o son moitas das persoas aquí presentes ou moitas das persoas que participaron neste congreso especializadas e autoras de monografías consideradas de referencia. Sono, se así se pode considerar, na medida en que son profesora de literatura galega, por suposto lectora de Rosalía, estudosa da poesía contemporánea e, en particular, da poesía actual escrita desde unha perspectiva de xénero. A miña chega márcase, polo tanto, aí, non? Por unha banda na historia da literatura contemporánea e, por outra, na relación entre poesía e xénero. Tamén, dunha maneira moi breve, gustaríame trazar dúas liñas que poidan delimitar un pouco a miña intervención. Son obvias, pero igual non está de máis recordalas. Falar de Rosalía á luz do feminismo supón falar, por unha banda, do desenvolvemento do feminismo en Galicia e, en particular, do feminismo aplicado á literatura. É un proceso ben coñecido, ben estudado a día de hoxe, pero hai que salientar nese proceso, primeiro, a urxencia con que se levou a cabo nos primeiros anos, tamén a efervescencia e os obxectivos primeiros deste feminismo literario, que foron, por unha banda, procurar ferramentas actualizadas, novos paradigmas, e, por outra, revisar a tradición. Compre salientar tamén a centralidade de Rosalía de Castro en todo este proceso, tanto de revisión como de procura de novas ferramentas. Encárgase de recordalo Elena González nun estudo, ese sí, de referencia, ela se o paraguas totalizador, cando afirma que o primeiro dos labores comunais foi o da restauración de Rosalía. A outra liña demarcatoria, a outra coordenada, é, obviamente, a revisión da obra de Rosalía. Unha revisión que se inicia nos anos 80, adoitase sinalar como data emblemática o ano 1985, ano no que se celebrou o Congreso Internacional Rosalía do seu tempo, cuxas actas, publicadas un ano despois, reflicten xa unha diversidade de perspectivas e de análises descoñecida con anterioridade. Compre recordar, ademais, que neste proceso de revisión de Rosalía tivo unha especial implicación o nacionalismo. Tivo na medida en que foi de entornos nacionalistas de onde partiron numerosas iniciativas revisionistas, cando menos a nivel metodolóxico.
Permítaseme reproducir unhas palabras de Pilar García Negro, do seu último libro, creo que son esclarecedoras, cando lembra que, en 1980, coincidindo co centenario da publicación de Follas Novas, a Comisión de Mulleres da Asamblea Nacional Popular Galega publicou un cartafol, As mulleres galegas polos nosos dereitos, con escolma de textos en verso e prosa de escritora e colaboracións de Manuel María, Francisco Rodríguez e unha servidora. Con mellor presentación, reeditámolo en 1985, ano en que se cumprían 100 do falecemento da escritora, cun rotundo título, Rosalía de Castro, a primeira feminista da nación galega. Vemos reflectido xa nese rótulo unha idea tamén fundamental no feminismo literario, na crítica feminista contemporánea, como é a colisión de xénero e nación. En calquera caso, o que hai que salientar é a importancia que o feminismo tivo nestas revisións da obra de Rosalía nas súas diferentes facetas e nos seus diferentes xéneros. E chego logo ao que a cuestión central da miña intervención, que pretende dar resposta a unha pregunta. Cales foron as principais achegas do feminismo á lectura e ao coñecemento de Rosalía de Castro? Na miña opinión, foron varias, tentarei sintetizar algunhas delas, as que me parecen máis importantes. En realidade, no seu momento, o que permitiu o feminismo foi unha reapropiación dunha figura que estaba en mans do galeguismo patriarcal, pola condición auroral, fundacional, que sempre se lle atribuíu a Rosalía de Castro. Esta reapropiación ten, obviamente, unha dimensión metonímica. Por esta mesma razón, as ferramentas empregadas nesas análises, crearon unha serie de modelos reciclables, unha serie de modelos reutilizables para o estudo e a interpretación de outras escritoras. Ocórreseme o nome, por non citar un exemplo recente, o nome de María Mariño. E, por outra banda, quizáis a cuestión máis visible é que os feminismos permitiron identificar unha serie de tópicos, de falsidades, de ideas reduccionistas que viñan lastrando de vello tanto a figura como a obra de Rosalía. Son fundamentalmente de tres tipos. Uns están relacionados coa súa biografía, outros coa súa obra e outros coa súa potencialidade, de Rosalía en canto modelo para outras escritoras, para outras mulleres e para outras mulleres intelectuais. No que respecta aos primeiros, os tópicos que teñen que ver coa biografía da autora, baten cunha cuestión controvertida, como é a súa biografía, inzada, como é sabido, de prexuizos sexistas que desde o feminismo se tentaron evidenciar, por unha banda, e combater tamén por outra. Estou a pensar en cuestións como a suposta condición de muller iletrada, de Rosalía, o mencionado dominio dos sentimentos sobre o pensamento na súa personalidade, a dependencia literaria de Murguía, que o feminismo se encargou de matizar, sobre todo no que supuña de eclipsamento da figura de Rosalía, a súa posición na literatura do momento, a súa actitude no plano social en canto escritora, un proceso tamén moi estudado desde os anos 80 en diante, e, en xeral, imaxes e clixés que aínda hoxe en día se poden infiltrar en estudos máis ou menos rigorosos. A imaxe de nai, de muller abnegada, xa non tanto, quizáis, o de santiña ou de muller católica. Esta biografía lastrada de prexuizos que o feminismo foi pouco a pouco combatendo tivo unha incidencia no sistema literario importante. En primeiro lugar, porque estaba a condicionar a figura da escritora, a figura e o modelo. Tamén da historia da literatura escrita por mulleres, da historia da literatura en xeral, e, por suposto, estaba a condicionar fortemente a lectura da súa obra, a interpretación da súa obra, moi marcada por prexuizos de tipo biografista, como é sabido. Outro tipo de lugares comuns, de tópicos que o feminismo abordou, foron aqueles que están relacionados coa súa obra. Son achegas que
constitúen unha verdadeira revolución nos estudos rosalianos e que algunhas delas foron xa asumidas en maior ou menor medida nos estudos, digamos, actuais, non? Nos estudos contemporáneos. Algunhas delas chegaron a ser xa ou chegaron a converterse en incuestionables. Eu creo que neste punto compre diferenciar dúas vertentes. Unha vertente que ten que ver coa descoberta de textos e outra que ten que ver coa propia interpretación. A que ten que ver coa, mellor diría, recuperación máis que descoberta de textos, fai referencia ao traballo crucial, quizáis por crucial esquecido. Refírome á relectura que se fixo de moitos textos que pasaran desapercibidos, que quedaran ocultos desde unha mirada chea de prexuizos, e que hoxe en día son considerados emblemáticos, por un lado, pero a crítica rosalianista, non? Creo que tería o seu interese. Eu penso en textos como Líders, considerado o primeiro manifesto feminista, Las literatas, Carta a Eduarda, a dedicatoria de Cantares Gallegos, o Limiar de Follas Novas e o primeiro poema do libro, o Limiar de la hija del mar, e a partir de mediados dos anos 80 do século pasado tamén moitos dos textos da narrativa rosaliana. A outra vertente, a da reinterpretación da súa obra, creo que resulta máis coñecida, tamén resulta, como dicía, máis visible. Neste sentido, foron moitos as cuestións, os tópicos que a crítica, desde unha perspectiva de xénero e desde unha conciencia de xénero, revisou. Enumero tan só algúns: a identificación dese suxeito feminino, consciente, transgresor, subversivo, moitas veces político, que se oculta detrás da polifonía de voces de Rosalía de Castro, a utilización consciente e selectiva da literatura popular, o feminismo social e solidario de Cantares Gallegos e Follas Novas, o cuestionamento dos valores establecidos e dos roles, tanto no relativo á muller, a súa condición de muller, como a súa condición de escritora, e, en xeral, toda a perspectiva antipatriarcal que se reflicte en moitas das súas páxinas. A lectura do corpus rosaliano estáse a enriquecer constantemente con achegas desta natureza e poderíase, desde logo, enumerar moitas máis. Interésame se cadra máis reflexionar tamén sobre a incidencia que estas achegas teñen no sistema. Algúnas destas lecturas hai que ter en conta que se fixeron no momento no que se estaba construindo unha crítica feminista, ou, cando menos, unha crítica non oficial da obra de Rosalía. Nese sentido, tamén posúen un carácter pioneiro, un carácter fundacional. Son igualmente extrapolables á produción feminina da literatura galega e, como tal, serviron e serven de modelos para outros estudos que se están a desenvolver ou que se desenvolveron sobre autoras posteriores. Deixo para o final da miña intervención unha cuestión quizás menos tratada, quizás menos visible, como é todo o que ten que ver con Rosalía en canto modelo posible para outras escritoras, Rosalía como referente. Neste sentido, recupero unha idea que antes apuntei, a inutilidade de Rosalía de Castro como modelo desde finais do século XIX ao longo do século XX, en xeral para escritoras. Vou ler un texto que me parece neste sentido esclarecedor. É un texto de Kathleen March do ano 1986. Ela está a explicar como, cito, a Rosalía combativa e independente que está a aparecer na nova crítica parece non ter aparecido na poesía feminina na Galicia de hoxe. Ela testemuña a existencia dunha renovación crítica que non ten aínda o seu reflexo na construción dun novo modelo. E puntualiza, pareceme interesante esta reivindicación, este chamamento que ela fai. A Rosalía dos poemas máis combativos, en todos os sensos,
Isa sí pode ter relevancia para as poetas e mesmo podría servirlles de modelo feminista, o que é tan importante como non ter que sair do propio país para atopar inspiracións creativas. Catherine March reivindica a Rosalía de Castro como modelo feminista autóctono. Tamén nunha entrevista do ano 2008, Ana Romaní, escritora, ademais activista do feminismo, nega a influencia de Rosalía nas poetas que publicaron ao longo do século XX. Explica isto pola asociación que se fai da súa imaxe a un modelo de muller tradicional e reduccionista. Ana Romaní puntualiza, a entrevista está en Castelancito, quizás este efecto de producirse ha sido recientemente, a partir de los estudios críticos de la obra Rosalía, desde perspectivas feministas que podríamos situar en los años 80. A restauración de Rosalía, levada a cabo pola crítica feminista ou pola crítica que incorpora postulados que teñen que ver co xénero, abriu novas vías de diálogo coa súa obra tras escritoras baseadas, case todas elas, nunha maior proximidade. Enumero tan só algunhas. A Rosalía tan amiga, de Ana Romaní, ano 1986, ou Rosalía de Castro, Emily Dickinson e Eddie Soderbergh, título dun poema de Ana Romaní, do ano 94, onde xa sitúa a Rosalía de Castro ao lado de referentes feministas universais. Diálogos con Rosalía e vida secreta de Rosalía, de Luz Pozo Garza, do 96, daquelas que cantan Rosalía na palabra de 11 escritoras galegas, do ano 97, libro colectivo que recolle composicións de autoras desde Pura Vázquez ou Luz Pozo até Yolanda Castaño, ou a estudada xenealoxía mítica que parte desa muller Penélope que aparece no poema Tecín soy a miña tea, de Follas Novas, e que continúa até a actualidade en voces de escritoras femininas. Unha xenealoxía moi rendible, como é sabido nos anos 90. O que está claro é que se establecen novas regras no diálogo coa figura de Rosalía. Neste diálogo interésame salientar precisamente aquelas propostas poéticas ou aquelas voces que están marcadas pola ironía, pola distensión, polo ludismo no exercicio da intertextualidade. Creo que son estas as que mostran verdadeiramente unha nova actitude devedora do feminismo, devedora desa crítica feminista a estas alturas xa consolidada. Remato con dúas citas, unha delas dunha poeta aquí presente, a quen lle pido emprestados uns versos, e do libro Non son de aquí, de María do Cebreiro, son uns versos nos que brillaba tanto como o canto das follas de Rosalía de Castro, impresa en papel de Biblia. A outra, os outros versos, pertencen a un libro moi anterior, un libro do ano 1988, Baleas e Baleas, de Luisa Castro, un libro emblemático e singular, un libro senlleiro, de quen tomo estes versos cos que conclúo. Sabes de onde ves? Ves dun viveiro de mexilóns en lata, detrás da fábrica, onde podrecen as cunchas e as caixas de peixe. Un fedor imposible, un azul que non vale. De ali ves. Ah, dixen eu, entón son a filla do mar. Non, esa filla da hora do bocadillo. Moitas grazas. Moitas gracias, María Jesús. Ten a palabra ahora María Rimódez. Moitas grazas, bos días. Antes de nada teño que desculparme porque teño que marchar un pouquiño antes do remate a 1:15, así que xa pido desculpas por adiantado por un cambio de voz non previsto por min. Teño que agradecer o convite que se me fai porque tamén como Chus non son estrictamente unha estudosa rosaliana. Creo que tampouco se me convidou por iso, precisamente é tamén interesante poder analizar, como la decía, pois somos lectoras e somos críticas en xeral da escrita das mulleres e da escrita feminista no meu caso, non?
Para chegarme a este tema, decidín empezar por unha cuestión, digamos, mesmo partindo desta propia postura, que provoca unha certa incomodidade, porque xa son tantas as cousas que se levan escrito e dito sobre Rosalía de Castro como autora e como a súa obra, que ter que facer unha contribución ás veces resulta poñerse nunha postura certamente incómoda, non? E decidín partir desta idea da incomodidade, que ademais me parece unha postura, como di Maso, citando a Barth, interesante para chegarse aos textos literarios e para chegarse a outra en xeral, non cambiarmos nos mesmas de posición, incomodarnos, para analizar dende unha óptica feminista e poscolonial tanto a posición autorial rosaliana como a súa obra, en que o farei, lóxicamente, dunha maneira moi superficial, porque o tempo tampouco permite moito máis, non? A idea da incomodidade creo que resulta tamén fundamental para entender a propia escrita feminista en xeral, porque considero que as escritoras feministas, todas, somos escritoras incómodas. Incómodas porque, lóxicamente, escribimos contra o sistema de valores hexemónico dominante, contra o sistema patriarcal, pero tamén porque, dende un punto de vista epistemolóxico, estamos marcando, isto é algo moi interesante a hora de considerar a posición autorial rosaliana, estamos marcando cuestións dos constructos literarios patriarcais o mellor non tan visibles a primeira vista. Os textos feministas adoitan ter, como dicía recentemente Elena González, se non recordo mal, nun artigo do 2010, teñen esa intencionalidade de intervención social, pero que, ao mesmo tempo, esa intencionalidade, esa posición autorial explícita, marca o propio texto como constructo social e non como un feito de valor estético ou alleo á sociedade, como moitas veces se nos pretende facer entender dende os valores dominantes para pasar por invisible o que é igualmente posición autorial, ideolóxica, só que en connivencia cos valores existentes, non? Esta explicitación da posición autorial resulta certamente incómoda para o sistema dominante, como veremos nun momentiño, está moi claramente presente na escrita rosaliana, tanto dende os seus prólogos, xa en últimas épocas estudados con moito detalle, ata as reflexións da voz narradora ou da voz poética de personaxes que fan reflexións explícitas sobre cuestións que teñen que ver co xénero ou con outros aspectos que veremos dentro de nada, e tamén coa fusión da que se comeza a falar tamén agora nos estudos sobre todo sobre a prosa rosaliana entre a ficción e o ensaio. Son estas características bastante xerais, digamos, das escritas feministas e desa explicitación da posición autorial. Ben, o que acontece con esa incomodidade, ou o que parece que aconteceu, sobre todo ata a época recente, que recordaba moi ben Chus, foi que a recepción patriarcal actuou, falando de incomodidades, como aquela irmada cinsenta no conto clásico de Grimm, que cando non lle encaixaba o zapato cortaba os pés. Para min esta foi unha idea, sempre que reflexiono sobre a recepción rosaliana, que me resulta sumamente sorprendente ata a época recente, non como se puideron ler certos textos en certas claves, ou ben non se leron os textos, ou ben non se pode entender como se puideron interpretar de certas maneiras, non? Só se puido facer, eu entendo que só se puido facer cercenando as lecturas. Se o único que lemos de Rosalía é de Os ríos e de Os fontes, sen ningún contexto máis, pois, lóxicamente, é a única maneira de chegar ás interpretacións que se fixeron ata épocas, por desgraza, bastante recentes. Podemos ver mostras disto, pois, dende a súa propia época, non? Se vemos os estudos, por exemplo, de Armas García sobre a recepción da obra rosaliana na súa época e de outras autoras, pois pasa dende o silenciamento ata a propia minusvaloración, que é a mesma denuncia, non, en textos como Las literatas, e despois tamén nas representacións que xa, por fortuna, foron estudadas a partir, sobre todo, dos anos 80, desa asociación entre Rosalía de Castro e Galicia como unha única persoa que naceu xa nas propias representacións de Murguía e posteriores. E tamén a incomodidade da súa posición tamén para a crítica española, que tamén está amplamente estudada.
O problema destas interpretacións, como xa se comentaba, é que, por desgraza, foron as únicas existentes ata os anos 80. Iso non quere dicir, creo eu, que non houvese outras. A min sempre, como feminista, son moi desconfiada dos saberes que se nos transmiten. E sempre teño a dúbida como ese espazo baleiro que hai no século XX, non? Que parece que hai aí décadas na que non escribiu ningunha muller. Bueno, sempre me dá moito que sospeitar. Creo que máis ben unha cuestión de visibilidade que non de feito, non? En este caso tamén, pois, teño a dúbida, aí queda a porta aberta ás persoas que estades nos estudos rosalianos máis, digamos, a tempo completo, de saber se realmente esas foron as únicas interpretacións ou se que foron as únicas que se nos fixeron visibles, non? Ata os anos 80, que onde entroncamos coa historia que nos presentou moi acertadamente Chus. Non vou redundar niso porque xa o explicou ela perfectamente, como o pensamento feminista foi capaz de presentar novas análises da súa obra. Chámame a atención que mesmo neste congreso a Mesa de Feminismos estea nestas novas interpretacións e novas correntes, cando en realidade son moi antigas, e sobre todo tendo en conta que son tan antigas como Rosalía de Castro mesma, porque, como di García Negro neste artigo 2010, o feminismo é o principio organizador da súa obra, como tamén sinalaron outras autoras, non? Entón, é un pouco extraño que unha autora feminista se lea dende outras claves ignorando esta cuestión e vendo como algo novidoso no 2013. É curioso porque Rosalía de Castro entronca perfectamente co continuum da escrita feminista radical e, ademais, con algúns factores engadidos que xa foron sinalados a outras autoras, como tamén comenta García Negro en distintos estudos, con outras autoras feministas da súa época ou posteriores que carecen de algúns dos elementos, por iso enfatizo de radical, de algúns outros elementos radicais de Rosalía, no sentido en que ten unha visión, digamos, de 360 graus da discriminación non só de xénero, senón que inclúe moitas outras capas, moito máis complexa que a de outras autoras que estaban escribindo na mesma época que a ela. Por qué? Pois porque, obviamente, hai unha crítica de xénero, da que xa falou Chus na súa obra, tanto dende o feito de poñer a mulleres protagonistas en posicións e situacións que non son habituais na escrita patriarcal nin de outras mulleres da súa época, na crítica aos propios papéis de xénero, non? Eu creo que é algo presente na súa obra en xeral, non só dos papéis das mulleres, senón tamén dos homes, a dar voces a identidades que están nas marxes. Hai unha crítica evidente ao nacionalismo español, non só na súa obra en galego, senón tamén na súa obra en castelán. Podemos pensar en fragmentos del Caballero de las Botas Azules, onde se fai unha crítica mesmo ao imperialismo español, a maneira en que trata a persoas de outros lugares, non só dentro do propio Estado. Hai unha crítica de clase tamén amplamente xa recoñecida e tamén é interesante unha crítica ao nacionalismo patriarcal incipiente, digamos que o nacionalismo que se estaba empezando a xestar na súa época e a súa contraposición a outras voces, como ben indica Elena González, que pretendían construir unha nación baseada nun pasado ideal, esencialista, unha crítica ao heroe e que, como tamén comentou María do Cebreiro nalgúnha dos seus estudos críticos, para Rosalía de Castro como muller eran opcións, digamos, que non tiñan posibilidade de existir. Pero se avanzamos nesa análise, podemos ver que a súa escrita entronca tamén con outras, digamos, correntes máis actuais do que son os estudos feministas e a teoría crítica literaria feminista. É evidente que a obra rosaliana pode lerse con toda facilidade, sen esa incomodidade, xa pasamos da incomodidade á comodidade, mediante ferramentas como a xinocrítica de Elaine Showalter, naquela fala dunha corrente, digamos, que as autoras establecen unha corrente entre elas, e eu engadiría, quitándolle o esencialismo ás teorías de Showalter, que non é escrita das mulleres, senón escrita das escritoras feministas, a que crea, digamos, esa tradición que está fora das tradicións patriarcais e das correntes literarias patriarcais establecidas e que por iso fai tan difícil moitas veces situar as autoras
nas correntes como o romanticismo, como o realismo ou como todas as correntes que se foron establecendo ao longo das épocas e que non é algo exclusivo de Rosalía de Castro, senón que acontece, como explica Showalter, que narra dende outra posición e dende outro sistema literario, as autoras o engado feministas en xeral. É evidente que Rosalía de Castro recoñece unha xenealoxía, como ben explicitou García Negro nas referencias, dando unha interesante revisión das referencias de outras mulleres na obra rosaliana, e iso non é algo casual, porque obviamente todos estamos educadas nunha visión patriarcal na que os modelos que se nos dan para aprender literatura son modelos masculinos, e é un esforzo xa de conciencia feminista ter referencias noutras mulleres, noutras autoras. Tamén está moi presente este enfoque no que é a crítica que Rosalía de Castro mesma fai a consideración das propias autoras, entronca, por iso dicía antes que me chamaba moito a atención todo este silenciamento que houve durante décadas, case se nos descuidamos un século, dos aspectos feministas e do enfoque claramente feminista, a posición autorial feminista de Rosalía de Castro, e como se falásemos de Mary Wollstonecraft fora do feminismo, é dicir, é unha autora que escribiu a Vindicación dos Dereitos das Mulleres que non dista moito de las literatas, poñamos por caso esta última obra aplicada ao campo literario, o Pixán ou outras. O mesmo acontece, as reflexións de Rosalía de Castro entroncan perfectamente coas de Virginia Woolf, coas de Margaret Atwood, ou xa na nosa época actual, coas de María Xosé Queizán, Marilia Alexandre, Teresa Moure e outras autoras que seguimos reflexionando sobre a posición autorial e a consideración que o sistema literario fai das mulleres como autoras. Tamén entronca co feminismo marxista, nas súas análises de clase social. Na obra literaria rosaliana están moi claramente diferenciadas as mulleres, é dicir, non hai unha muller, son moitas as mulleres, e creo que nisto é bastante distinta a súa obra da de outras autoras contemporáneas que tamén se consideran autoras feministas, pero que non foron capaces de facer estas distincións das distintas posicións das mulleres. No caso rosaliano, moi rica, tanto dende o punto de vista de clase como tamén dende o punto de vista da nación. Entronca con moitas outras autoras destas correntes. E, obviamente, coas reflexións contemporáneas sobre a nación e sobre a posición das feministas dentro da nación. A autora máis digamos, mencionada e significativa normalmente Yuval Davis, pero hai outras nos países, nos feminismos poscoloniais, lóxicamente un tema de suma relevancia porque os estados que se foron creando a partir da descolonización pois tamén presentaron todo este tipo de dilemas que xa están presentes na obra rosaliana. E tamén a súa obra pode ser lida moitas veces dende o queer ou dende o cyborg, que son correntes xa moi, digamos, do máis contemporáneo, dende as lecturas del Caballero de las Botas Azules, onde as identidades de xénero son sumamente fluctuantes, o masculino e o feminino por veces, sobre todo na figura do propio caballero, están moi difuminadas e poden ser perfectamente lidas dende o queer ou dende o cyborg como unha terceira identidade, e xa é algo que apunta este estudo de Lama do 2012 sobre la musa andrógina nesta mesma obra. Mas tamén, dende o punto de vista das teorías poscoloniais, como xa fun indicando, hai na obra rosaliana unha riqueza de posturas, unha riqueza tamén de interpretacións dende a contemporaneidade. Menciono a Spivak porque creo que é interesante analizar, sobre todo nas obras en castelán, pero non só, a posición de Rosalía de Castro como mediadora, isto que Spivak chama da crítica poscolonial, a crítica como persoa, o crítico ou a crítica poscolonial, e a posición que ten, a posición conflictiva de mediadora entre as identidades, digamos, as identidades da marxe, as identidades non hexemónicas e a identidade hexemónica. Algo que na escrita rosaliana está presente polo mero uso da lingua castelá, e do público, o que vai dirixida esta escrita. Nesa situación vemos moitas veces digamos, os conflitos identitarios da propia autora na súa postura, isto é algo precisamente o que analiza Spivak, como pode falar a subalterna, por exemplo, a muller de clase baixa, de clase traballadora, a través da voz da persoa que escribe ou da persoa que representa, digamos,
que aínda pertencendo ao seu mesmo campo, en moitos aspectos, pois non deixa de ser unha persoa que está, digamos, noutro círculo. Tamén indica xa García Candeira, nun estudo do 2012, a relación que hai entre a postura autorial de Rosalía isto que Homi Bhabha denominou mimicry, como unha das estrategias da escrita poscolonial. A mimicry é unha maneira, digamos, tamén de posicionarse expoñendo as ideas, digamos, do discurso dominante, do discurso imperialista, do discurso patriarcal, expoñéndoas como se fosen ideas válidas para despois darles a volta, non? A través da ironía e tamén da alegoría, para presentalas como ridículas, explicitándoas. E isto é algo que creo que na obra rosaliana se repite con moita frecuencia. Igualmente son características que se consideran da escrita poscolonial e que son perfectamente aplicables á escrita rosaliana o uso da ironía e da alegoría con fins políticos, non? Como demostran Linda Hutchon ou Bill Ashcroft nos seus estudos. E tamén unha característica ou unha intervención poscolonial por excelencia que é a reescrita poscolonial. Creo que pode ser un marco moi interesante dentro que analizar pois mesmo Cantares Gallegos, que xa se viu como unha reescrita do discurso da paisaxe, non? Como explicou López Sández, ou unha reescrita en xeral do que o imperio nese momento daba como imaxe de Galicia, como se reescribiu dende a óptica da propia Rosalía de Castro. E igualmente, como xa mencionei antes, referíndome ao uso da lingua castelá como unha posición de interacción coas identidades hexemónicas, se revisamos unha obra xa bastante antiga que se considera fundacional dos estudos poscoloniais, The Empire Writes Back, podemos entender tamén esta escrita como unha escrita híbrida moitas veces, como unha apropiación. Ashcroft, Griffiths e Tiffin falan do inglés en E minúsculo, en vez de inglés con E maiúsculo, que como se escribe, digamos, ortográficamente correcto en inglés, como os autores e as autoras poscoloniais apropiaron esa lingua. Se lemos a escrita en castelán de Rosalía de Castro, vemos tamén que hai unha apropiación da propia lingua. Hai moitos galeguismos, hai traducións de frases e de xiros galegos ao castelán, que están, digamos, facendo presente esa alteridade. E tamén, por exemplo, a reversión consciente do público, como é o caso de Costumbres Gallegas, que analizou no seu momento María do Cebreiro. Ben, para ir concluindo xa, podemos entender entón que estas novas achegas que eu simplemente perfilei dunha maneira moi xeral, estes enfoques dende os cales podemos achegarnos á escrita de Rosalía de Castro, tamén demostran que as posicións dende os feminismos, as posicións autoriais, son tamén desenvolvedoras de novas estéticas, que seguramente é unha das cuestións que, por desgracia, consumiu máis tempo, sobre todo na crítica española, intentar determinar se Rosalía era do seu pai ou da súa mãe, e onde encaixar esas obras. E como dicía, como di tamén Showalter, en realidade que as obras das mulleres e, sobre todo, as obras escritas dentro do feminismo rara vez encaixan, ainda que dialogan, lóxicamente, coas correntes literarias patriarcais, pois raramente encaixan en ningunha. E tamén son unha base de innovación estética, por iso precisamente non encaixan, esta é unha cuestión que tamén se ten estudiado, ben, pois, dende esas reescrituras, reversións de papéis que resultan no seu momento chocantes e son literariamente deostadas, algo que tamén acontece na actualidade. Esas fusións, por exemplo, rosalianas entre o ensaio e a novela, foron consideradas durante moito tempo elementos, digamos, de clasificación das obras como obras secundarias, ou como obras inmaduras ou como obras incompletas, en calquera caso como literatura de segunda clase. En realidade, cando en realidade o que estábamos asistindo era unha renovación das estéticas, que tamén unha das características da escrita feminista en si mesma. Ben, non vou, xa mencionou Chus as referencias e os vínculos que existen coa escrita actual, pero sí que, para completar un pouco o que ela dicía, creo que esta ruptura da xeneoloxía, no caso de Galicia, a ruptura da xeneoloxía no sentido que ela comentaba de non termos a Rosalía de Castro como referencia ata época moi recente as escritoras, ten que ver coa prioridade patriarcal de rachar
esa imaxe que pode ser inspiradora de novas rebeldes, non? E que tamén é o resultado desa crítica da que fun comentando, desa crítica do zapato da Cinsenta, non? Ben, aí podemos ver algunhas citas de Lupe Gómez, por exemplo, nese sentido, como as imaxes creadas de Rosalía de Castro pois foron, digamos, o que eu denominei noutros lugares unha orde de afastamento para as escritoras que iban chegando, porque ningunha nos queríamos parecer a aquela señora, non? Por fortuna, agora xa vimos coñecendo mellor a esa señora para poder querernos parecer máis a ela ou polo menos seguir, non, a súa estela. Ben, para rematar con esa lectura dun nos outras, non? Partimos da incomodidade para chegar a unha comodidade das que seguimos escribindo contra o patriarcado, pois creo que o interesante destas lecturas é que nos reconcilian moitas veces cunha identidade que parece ser que non existe, ou que se nos quere facer creer que non existe, ou que se existe está sempre dividida por unha disyuntiva, que é unha identidade ou nacionalista ou feminista, cando en realidade o que manifesta a escrita rosaliana é que non temos por que vivir nunha disyuntiva, senón que podemos vivir nunha xustaposición. Dicir, o obxectivo non é ou nacionalista ou feminista, senón que o que expresa a súa escrita e a súa posición autorial é que hai unha nación feminista. E eu engado rosaliana, porque con ese apelativo engadimos tamén xénero, engadimos unha cantidade máis, como dicía antes, desa visión de 360 grados contra a discriminación ou a hexemonía, non? Ben, eu creo que somos moitas as que querimos seguir escribindo e creando esa nación feminista rosaliana. Esperemos que non sexan as lecturas do zapato as únicas que continúen copando os espazos e para iso estamos aquí tamén. Ben, gracias, María, e boa viaxe. Ten a palabra ahora Carme Blanco. Grazas ás persoas presentes, grazas á organización do Congreso por invitarme. E vou comezar. O título da miña intervención nesta mesa que daría lugar co seu sobretítulo Rosalía a luz do pensamento feminista a moitas teses. Entón, tendo en conta esta dificultade que xa foi un pouco adiantada polas persoas que me precederon, bueno, pois eu acotei un pequeno espazo para falar en 20 minutos Rosalía Virginia, avances na poética da liberdade, que tamén daría lugar, polo menos, a outra tese. Entón, vou simplemente quedarme nunas pequenas calas apartadas de silencio exiliado e aí, como mostra. Primeiro, unha cita de Shakespeare do Hamlet. O máis duro é que eu, fillo dun querido pai asasinado, incitado polo ceo e pola terra a vinganza, teña como unha prostituta que desafogar con palabras o meu corazón e desfacerme en maldicións como unha rameira, como unha fregona. Shakespeare, Hamlet. Rosalía Virginia. A caracterización crítica e poética da Rosalía Virginia é de 1985, o ano do centenario da morte da creadora que hoxe coñecemos como Rosalía de Castro, e apareceu na revista Ínsula de Madrid da man de Claudio Rodríguez Fer. Continuando as denominacións das visións históricas que o rosalianismo dera sobre a autora, publicadas por Ricardo Carballo Calero en 1959 en Lugo. Iris Milagros Zabala sinalará logo os aires de familia de las literatas Carta Eduarda de Castro e un cuarto de seu
de Virginia Woolf, no volume Romanticismo e Realismo da Historia e Crítica de la Literatura Española, dirixida por Francisco Rico e publicada en Barcelona en 1992. Xa antes, Andrés Pociña, en 1991, nun artigo que viu a luz en Madrid no cincuentenario do suicidio de Virginia Woolf nas augas, volve sobre a lucidez da británica na súa intelixente maneira de mostrar o problema da marxinación das mulleres no mundo científico e artístico, o relatar o final da vida da imaginaria Judith Shakespeare, señal irmá hipotética de William Shakespeare, que rematara suicidándose, cito pola versión castelán dos artigos de Laio Bento, porque é a máis actualizada, que eu saiba, de Aurora e Andrés Pociña. Una noche que suicidándose, una noche de invierno, y yace enterrada en una encrucijada donde ahora paran los autobuses. Tamén Pociña lembra as confluencias entre un cuarto de seu posterior e as literatas anteriores. Mais este mesmo rosaliólogo, Andrés Pociña, xa tiña publicado en Granada en 1989 un traballo sobre la crítica feminista ante la persona e la obra de Rosalía de Castro, ao que remitimos para coñecer as orixes das primeiras versións da Rosalía Virginia e, polo tanto, da xenealoxía do nacemento da que o propio Pociña chama a Rosalía das mulleres. E tamén da iluminación, polo tanto, do pensamento da dosar á luz do pensamento feminista que aquí nos convoca. E para continuar neste pensamento, e no pensamento en xeral, que é de por sí aberto e profundo, e incompatible coa opinión pechada e superficial, baseada nos prexuízos e na manipulación, digo de novo aquí as palabras coas que este autor sinalaba algo moi importante e que aínda, penso, non se cumpriu. Leo. La perspectiva de un final para una manipulación machista de la persona y de la obra de la gran escritora, que esperamos que no pase a sustituirse por una manipulación feminista. Con anterioridade, en 1986, Aurora López tiña publicado nas actas do Congreso Internacional de Estudios sobre Rosalía de Castro e o seu tempo, para unha historia para unha historia del rosalianismo, Rosalía en Gerald Brennan, onde reivindica a visión avanzada, aberta, relacional e descolonizada que este hispanista libertario e amigo de Virginia Woolf, a quen veu visitalo a escritora a súa casa de Granada, deu sobre Rosalía de Castro en 1951, na súa literatura dos povos hispánicos, publicada en Cambridge. López asígnalle a Brennan, con estrita xustiza, penso eu, un puesto de primerísimo orden en los estudios sobre Rosalía. E fai brillar a obra deste anglo-andaluz, nacido en Malta, como cita extraña nos estudos rosalianos cando di: la referencia al estudio de Brennan, que sería en ocasiones mucho más provechosa que otras varias citas bibliográficas, sin más justificación que el alarde de erudición, es totalmente extraña en los trabajos sobre Rosalía. A autora, Aurora López, lémbranos especialmente que Brennan valora a Rosalía Castro
así a denomina, como a máis ilustre muller poeta dos tempos modernos, que el prefire a súa obra en lingua galega, e de inspiración popular, polo xeral, cálida e tenra, di el, frente a castelá, fría e distante, e que dá unha imaxe só negativa de Manuel Murguía, como resentido, envexoso e maltratador. A obra monumental desta parella de rosaliólogos, Aurora López e Andrés Pociña, lugueses, como a mí, da Universidade de Granada, remito para seguir toda a complexidade da xa, por sorte, longuísima historia crítica da Rosalía Virginia. Na miña obra e na miña vida, no estudo, no ensaio, no publicismo, na creación e na práctica docente e cidadá, sempre vin unha Rosalía Virginia, e así tratei de transmitila, aínda que a creadora galega, polo que eu sei, nunca se autodefinise explícitamente cun termo equivalente a feminista, ni participase na práctica social específica do movemento de liberación das mulleres fora da escrita, claro está. Mais Castro, non obstante, crea unha obra inspirada polos principios humanos da liberdade e a independencia do romanticismo radical, con altos contidos poéticos de pensamento feminista. Un pensamento e un movemento que, como sabemos, nacen precisamente coa Revolución Romántica. Rosalía na voz do exilio interior, Rosalía Carballo. Todo un traballo rosaliólogo profundo achega sempre algo ao coñecemento da Rosalía Virginia que nos ocupa. E, neste sentido, Carballo Calero ten feito achegas moi importantes á dimensión feminista da autora. No libro Conversas con Carballo Calero, de 1989, o autor dos estudos rosalianos recoñece abertamente o feminismo da cantora nos momentos, os meses finais de 1983 e os de comezos de 1984, nos que gravamos as conversas e nos que tal evidencia non era recoñecida por parte de moi diversos e amplos sectores intelectuais. Di que Rosalía era unha muller xenial e que todo estudo que trate de alguna maneira de relacionar a xenialidade de Rosalía co seu sexo ten un grande interese. Reafírmase na súa teoría de que se ben a poesía de Rosalía era posiblemente feminista, non era feminina senón humana, entendendo por humana e non feminina a superación, di el, das limitacións que a feminidade ten en relación coa humanidade. Expón de novo, con outra precisión, a teoría das dúas dimensións rosalianas en torno á cuestión do feminismo, presentes na obra da cantora e que hoxe coñecemos moi ben. A expresamente feminista e a de aparencia antifeminista, como, di el, unha interesante rede que desenredar. E confirma tamén Carballo o interese persoal e social do asunto, ou seja, do asunto feminista en Rosalía, pola enorme sinceridade e penetración con que trata eses temas na súa obra fundamental. Eu podo dar testemuño desta peculiar visión da Rosalía Carballo desde que no curso 1964-1965
foi profesor meu no Colexio Fingoi de Lugo, na materia de lengua española, e que me escolleu para recitar a Rosalía no conxunto dun recital antolóxico da poesía galega contemporánea feito co alumnado do meu curso, e que me ensinou a dicir con sentido o poema de Follas Novas que define o propio libro. Follas Novas, risa dame, ese nome que levas, cal si unha moura ben moura, branca lle oíse chamar. Non follas novas, ramallo de toxos e silvas sós, irtas como as miñas penas, feras como a miña dor, sen olido nin frescura, bravas magoás e ferís. Se na Gándara brotades, como non seres así? Baseándose neste poema, no artigo A poética de Follas Novas, de 1981, Carballo dá unha imaxe de Rosalía, desa Rosalía xenial na que el cría e que el vía, na que a propia Rosalía se afirma a si mesma na poética da súa soidade. Leo a Carballo. Unha Rosalía que se enfrenta coa realidade sen ningunha precaución convencional. Unha Rosalía dura, determinada, quase salvaxe, estoica na súa desolación e tensa no seu desengano. A Rosalía que supera todo recurso escolar para parecérsenos poderosa no seu isolamento e desafiante na súa soledade. É a que nos fala coloquialmente esta Rosalía case familiarmente no poema 5 que acabo de decir. Adopta o metro galego máis popular, máis próximo ao ritmo da conversa, 3 cantares populares. E non é tamén esta Rosalía a do cantar galaico popular que encantara a Brennan. Con anterioridade, durante a ditadura franquista, un Carballo que fora membro do Partido Galeguista, afiliado á UGT, combatente no exército republicano durante a Guerra Civil e preso nun cárcere franquista, estaba no exilio interior en Lugo como director en funcións do Colexio Fingoi, cando ingresa na Real Academia Galega en 1958 co maxistral discurso Contribución ao estudo das fontes literarias de Rosalía, ao que deu resposta outro membro do Partido Galeguista, tamén represaliado polo franquismo e polo fascismo, Ramón Otero Pedrallo, así mesmo excelente rosaliólogo no estudo, no ensaio e na creación en torno a Rosalía de Castro, e, por outra parte, un autor tamén fascinado por Virginia Woolf, Otero, moi sabio, presenta con lucidez solidaria e esperanzada a illa de resistencia antifascista que foi Fingoi, entre outras cousas, colexio mixto no contexto da xeral separación sexista no ensino da España de Franco. E, na continuación semiclandestina da educación progresista vinculada á institución libre de enseñanza e tamén, penso eu, en última instancia, a cultura rexeneracionista dos círculos republicanos e federais nos que se movían o matrimonio, a parella, Murguía e Castro.
de nena, eu fun enviada a esa institución seguindo o criterio do meu pai pater republicano precisamente por isto. Otero evoca o mestre Carballo e o seu afortunado alumnado, e fómolo, no que houbo persoas como a min, por el formadas, e nesa lealdade eu recoñézome e trato de ser libre discípula de Carballo. Coas sólidas bases da súa segura vocación, profunda formación e intenso traballo resistente, Carballo ergue no seu discurso académico a súa Rosalía Carballo agromado nas Gándaras de Lugo, como un exemplar traballo científico, ético e estético, un estudo simpatizante e amoroso, en palabras do mestre de Ourense, Otero, e unha entrega de esforzo intelectual integral imprescindible para a mellora da vida, no que di palabras que nos lembran a necesidade, aínda hoxe urxentísima, de aproveitar a sabedoría do propio e do lugar sen pecharse a sabedoría allea e a doutros lugares, e a importancia do vínculo esencial existente, algo que se esquece tanto entre pracer e coñecer, porque no ser humano non escindido, o coñecer intensifica o pracer. Na publicación do discurso non está presente a Rosalía Virginia cando Carballo traza a fortuna crítica da autora nos seus enfoques literarios e nos seus radios xeográficos. A Rosalía Espronceda, Petoffi, Heine, Hölderlin e a Rosalía galega, peninsular e universal. Esta última cunha referencia a Brennan. En Carballo, Brennan non era un extraño. Mais no seu escrito hai un alto grau de tratamento non sexista e igualitario da figura de Rosalía, baseado ata onde lle foi posible, como nos sigue hoxe, sendo en grande medida imposible, na utilización rigorosa dos datos obxectivos e cunhas hipóteses interpretativas da súa vida e obra non demasiado patriarcais, relativamente. Carballo acomete o tema das relacións intelectuais da parella Castro-Murguía e sinala na súa análise distintos momentos na que denominamos nós ou eu, desde a perspectiva de Rosalía, a Rosalía Murguía, que tamén a hai. A moza Rosalía, discípula do mestre Murguía, a colaboración da parella durante a lúa de mel do bienio progresista e a mestra Rosalía, admirada por Murguía, cando este descubre o xenio literario da súa muller. Sinala Carballo diferencias estilísticas entre ambos, entre Rosalía e Murguía, como o sabor francés da frase de Murguía ou a contraposición entre o ritmo remansado no verso do home e o ritmo acelerado no verso da muller. Afronta o complexo tema da autoría, complexo tema, e sinala as que poderíamos chamar provisionalmente influencias, confluencias, homenaxes ou préstamos entre a parella de creadores, achegadas polo rosalianismo anterior, Juan Naya ou Fermín Bouzabrei, Bouzabrei, outro excelente rosaliólogo, así como as certeiras iluminacións do propio Carballo sobre os paralelismos creativos existentes entre a historia de Galicia, os cantares gallegos e as follas novas,
en dos temas de preocupación popular e galaica compartida por ambos, que en Rosalía acabarán tendo tamén unha implicación de índole feminista, ou sexa moi coñecida a dedicatoria dos cantares a Fernán Caballero a un tempo por ser muller, escritora e filogalega, tal como expliquei hai xa moitos anos. E tamén na referencia de Follas Novas as multitudes dos nosos campos que tardarán en ler estes versos escritos a causa deles, aínda que só en certa maneira para eles. Carballo desenvolve o tema das fontes rosalianas ao tempo que traza a presión do ditado de modas e escolas sobre a creación máis obxectiva da autora e a conformación máis sustantiva dunha creadora que acabará atopando a súa forte personalidade. Para Carballo, a personalidade creadora fundamental de Rosalía está na súa elevada universalidade a hora de enfrontar os misterios da vida e da morte, unha universalidade que radica na súa concepción vital presidida pola luz intelectual que enfoca o amor como unha forza máis da vida. Como o mesmo Carballo precisará moito máis tarde e moito mellor, e tal como o pensamento feminista integrador, porque hai moitos feminismos, o pensamento feminista integrador do corpo e da mente humanas é unha sentimentalidade edificada sobre a clarividencia intelectual. É aquí, precisamente, onde radica, segundo Carballo, a eficacia creadora da mellor Rosalía. Nas palabras matizadas do discurso na Academia, podemos coñecer moito da complexa poética contradictoria da creadora, que non obstante se orienta ao norte, como Bécquer. Carballo preséntanos a través das metáforas e símbolos que compoñen, por unha banda, unha poesía loira, aérea, de vaguidade xermánica, nórdica, bretemosa, simbolizada polas errancias das fadas e a anxélica incorporeidade de Ofelia. E pola outra banda, unha poesía morena, sensual, mediterránea, asollada, simbolizada por asombrosas deusas espidas e polos carnais engados de Melibea. Esta orientación aérea, británica e shakespeariana, explícita en Carballo, exemplifica co poema 4 do libro Bagdás de Follas Novas que comeza: diredes destes versos e é verdade que ten extraña, insólita armonía. Poesía aérea, admirable, propia das latitudes de Poe, Pronui, Rossetti, Tieck, Brentano, Heine, etc. Segundo Carballo. Tal vez, digo eu, cantares de extraña, insólita armonía da Rosalía Virginia. No artigo A sombra negra e o hóspede branco, non só Carballo evoca a Rosalía de Castro e a Emily Dickinson, senón tamén a evoca a Rosalía en compañía de Cristina Rossetti e Elizabeth Barrett, como un coro de poetas mortas. A Rosalía Carballo do discurso académico integra as diversas dimensións da autora e esta visión integral e integradora de Carballo a finais dos anos 50 será reformulada progresivamente en máis matizadas sínteses de maneira moi especial en A poética de Follas Novas e en Rosalía, unha rosa de 100 follas. En ambos traballos caracteriza a autora a través das súas antíteses, das súas
contrariedades, pois trátase, segundo el, e eu tamén o penso, de contrariedades máis que de absolutas contradicións. Son, en realidade, aparentes contradicións, un continuo de polaridades con diferentes graos de conciliación e oposición que van da pugna e agonía a superior armonía de contrarios. E entre estas polaridades está a de masculinidade e feminidade, que xa vimos que resolvía na síntese superior da humanidade. Mais está tamén a do lamento e a da denuncia, a Rosalía Leopardi, como el lle chama, ou a Rosalía elexíaca e a Rosalía satírica e acusatoria, a Rosalía do pranto e prego e da crítica, que ten, desde logo, unha especial trascendencia desde a perspectiva do pensamento feminista, e que, de feito, ocorre que a maioría dos estudos con este enfoque centráronse especialmente nestas dúas dimensións rosalianas e menos nas dimensións relativas á celebración do canto e do xúbilo, que tamén hai. E, precisamente, estas últimas dimensións están estreitamente relacionadas coas do humor e a ironía, cos dous humores contrapostos, o humor alegre, o humor bo, o bo humor do canto, que eu vexo rosa e verde e violeta, bueno, multicolor, coas súas doces, salgadas e picantes ironías, e o humor negro, o mal humor, que eu vexo en Rosalía, especialmente negro, morado e púrpura. Cor púrpura. Ben, é o humor da sátira e do pranto cos seus amargos sarcasmos, tamén fundamentais nos enfoques de xénero e que contrastan fortemente, como sabedes, e xa se dixo moitas veces, Cantares e Follas. E, igualmente, teñen especial importancia, desde o punto de vista do pensamento feminista, as polaridades imitación-invención e imposición da moda e liberdade de elección. E, entre elas, destacaría eu a Rosalía Byron da moda dos tempos fronte a Rosalía Lermontov da afinidade electiva. No discurso sobre as fontes, a Rosalía Carballo é tamén, en moitos aspectos, unha Rosalía Shakespeare, unha Judith Shakespeare, nacida de novo, despois da morte. Carballo sinala pegadas de Hamlet e de Macbeth e recorre ao símbolo de Ofelia para representar unha certa poética rosaliana, como vimos. En a poética de Follas Novas, a Rosalía Carballo conflúe coa nosa Rosalía Virginia se queremos ver as confluencias dos movementos pendulares da antítese rosaliana nos movementos das correntes de ondas fluviais e mariñas wolfianas. A poética irracional que hai en Rosalía comunícase coa poética irracional de Virginia. E esta, a poética dionisíaca da loucura, atola soñando, da posesión pola musa, da forma irregular, das formas múltiples, das músicas cambiantes, das variacións da luz, do abalo da liberdade, da liberación dos soños e da náiade.
Esta é a poética que Carballo ve no poema 3 de Vaguedás, unha flutuante ondulación de náyades que avantan unha irisada liberación de soños. Unha poética de extrañas feituras, para min, profundamente entrañada nas extrañezas da Woolf. Ademais, na Rosalía Carballo, a Rosalía Shakespeare abriría a obra Follas Novas dándolle un sentido hamletiano no que me envolvín dende o comezo. E quero envolvervos, para que o comprendades, nestas metamorfoses da Rosalía Virginia. Carballo di que a poética en verso Vaguedás pode considerarse como un prólogo poético que segue ao prólogo en prosa, un prólogo en verso que contradí, di Carballo, e que completa, digo eu, a poética do prólogo en prosa. Nel, o último poema, o 20, é o único titulado Silencio, e pode ser considerado como un epílogo dese prólogo. Os seus coñecidos e recoñecidos versos din así: a man nerviosa e palpitante o seo, as niebras nos meus ollos condensadas, con un mundo de dudas nos sentidos e un mundo de tormentos nas entrañas, sentindo como loitan en sin igual batalla inmortales deseios que atormentan e rencores que matan. Mollo na propia sangue a dura pruma, rompendo a vena hinchada, e escribo, para que? Volvede ao máis fondo da alma tempestosas imaxes, ide a morar cas mortas relembranzas, que a man temblorosa no papel só escriba palabras e palabras e palabras. Da idea a forma inmaculada e pura, onde quedou velada. A poética da antítese do silencio e da palabra resólvese na brevidade lacónica do título entre admiracións, Silencio. Como unha, di Carballo, definitiva posición perante o problema da creación poética, a inefabilidade. E como, di tamén Carballo, unha orde que se dá a sí mesma a poeta, silencio. Engade Carballo, para que entendamos Follas Novas. O silencio é a única expresión satisfactoria do pensamento rosaliano. Ese acorde con que imos introducirnos no texto de Follas Novas ao rematar o preludio do drama é un acorde de silencio. E todo o que segue, ou a menos todo o que segue que ten valor existencial, é un grande silencio. Un silencio cantado. E o silencio é a máis satisfactoria expresión do pensamento feminista. O silencio sonoro da ausencia de poder. Hai demasiado ruído no cárcere de Dinamarca. O silencio é a total armonía sexual. Ser e non ser no fluir da multitude, a total armonía poética da liberdade profunda. Non sei se me queda tempo porque teño outra parte. Casi. Casi que non. Casi que non. Pois rematamos con unas últimas palabras. Rosalía, no seu propio exilio, Rosalía utilizou
moi distintas estrategias orixinadas no seu peculiar ser feminista, nos seus particulares pensamentos, saberes e sentires feministas. E seguíndoos, empregou con distintas tácticas concretas múltiples variantes da linguaxe do dicir, do bendicir, do maldicir, como unha fregona, como unha prostituta, como unha rameira, e do non dicir, do silencio, nas linguas nas que escribiu ou non escribiu, e aínda máis saladas linguas, para facer poesía da ausencia ou poesía da presenza, con palabras, silencios ou accións, que podemos atinxir en poemas como Silencio ou Calade, o que abre o libro da terra en follas novas. Co calar de quen fala do que non sabe, de quen ve mal porque mira, co envexa do odio, e co cantar de quen ve ben porque mira con amor desde distintos lugares, desde todos os lugares das multitudes nos que compre mirar, facemos o silencio final para que continúe a vida de Virginia e a vida da Rosalía Virginia nos seus avances na poesía da liberdade, coas augas, as pombas, as flores, os corvos, os toxos das poéticas múltiples. Mil grazas. Ben, gracias, Carmen, pero... Sí, pareceme, xa o tiña previsto. Porque sempre, cando se fala, se engade algo. Porque se trae escrito. Ben, pois, despois desta apertura con estas tres líneas, creo que hai para debate e tomamos a palabra. Elena e despois Pilar e despois Francisco. Ben, moitas grazas ás dúas poñentes que quedades na mesa. Eu quería facer dúas preguntas moi breves, unha a cada unha das poñentes. A Carmen Blanco despois esta defensa tan afervoada do silencio e do calade, non hai contradicción entre ese silencio e esa desmesura dionisíaca nas dimensións da loucura, etcétera, etcétera. E a Chus Nogueira, despois da túa intervención, máis tamén da de María Raimóndez, preguntábame se crees, como lectora, non sei se é un pouco unha lectura traición, pero non o debe ser, porque tes unha crítica literaria moi atenta ao presente, Rosalía segue funcionando como base para a innovación poética ou como referente, no sentido que se queira. Por orde de como dixeches, eu xa sei que, igual que non é comprendida en grande medida, moita ou non foi, e aínda non é en parte comprendida Rosalía de Castro, nin é comprendida en parte, aínda por moito feminismo, Virginia Woolf, eu que son e me considero, por suposto, díscola e libre, pero discípula de ambas, pois penso que nas palabras como nos silencios hai moitos significados e hai moitos tipos de silencios. Cando se cala para non imitar ou para evitar a dialéctica da violencia e das disputas entre pitas ou entre putas ou entre putos, perdón, polo palabrón, pois, cando se cala, hai que saber interpretar eses silencios. E é moi fácil, xa digo, falar moitas veces sen saber.
Simplemente é o que quería decir. E por iso trouxen aquí a boa, en estes momentos que eu penso que é tan necesaria, que se están facendo unos recortes brutais na educación e na saúde, a mellora da vida, como sabían as mellores xentes destes comezos do mundo que se resistiron ao patriarcado, que isto é unha cousa moi bella, moi antigua, feita polas mellores persoas que no mundo houve, que se resistiron ás imposicións de todo tipo que pudesen facérselles. Bueno, pois sabemos que está na conservación, reproducción, nas mellores condicións da vida humana, por lo tanto, no coidado e na educación libre e aberta, sin imposicións e sin fundamentalismos e dogmatismos, está a base da felicidade do ser humano, do prazer e da liberdade, do amor e da liberdade, que para min son o mesmo. Entón, na mellor cultura desta tradición, Rosalía e Murguía, nos sectores republicanos que foron estudados por persoas que están aquí moi atentamente, republicanos e federais, máis abertos, estaban aí e estaban, digamos, neste ronsel que considero absolutamente positivo, e no que eu sempre estiven dende que nacín. Non digo que fose ou que sexa perfecta, pero sí que dende nena, por donde nacín, e onde estive, pois isto tiveno moi claro. E o que eu vía na miña casa non ocorrera fora. Por iso falo do exilio interior, que é tan importante. E da boa educación que compre transmitir a través do exemplo, non das palabras. Decir, liberdade, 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 e logo facer opresión e opresión e opresión para impor a liberdade. Que liberdade é esa? A liberdade demóstrase movéndose na liberdade. E só desa maneira. Entón, non sei se me din explicado. E aí están moitas loucuras que non serían. Non somos locos. Sabemos lo que queremos. É unha canción gitana. A cultura xitana sabe moito desto tamén. Ou seja, non somos tolas. Sabemos o que queremos. Hai que botar algo de humor e canto. Eu non teño canción e vou responder como lectora, como ti suxerías. A miña impresión é que Rosalía influiu fundamentalmente como referente, fundamentalmente, digo, a diferentes niveis, como referente ético, como referente identitario, como referente feminista. A única influencia que eu vexo en canto base innovadora, creo que me preguntabas, en canto modelo innovador, en canto vía de exploración, vexo tal vez a nivel de pensamento, a nivel filosófico, non tanto, como tamén resulta lóxico e obvio, non a nivel formal, nin tal vez estético. O que Rosalía comporta como pensadora libre si pode ser utilizado ou si está a ser utilizado puntualmente como vía de exploración. Pero fundamentalmente, se penso agora nas referencias que están a facer algunhas autoras e algún que outro autor, porque as referencias e os diálogos con Rosalía non son exclusivos das escritoras, como a crítica sensible á cuestión de xénero non é exclusiva tampouco das mulleres. Fundamentalmente diría que como referente. Pois ben se ve que o tema é central e absolutamente indispensável en tratándomos dunha escritora, dunha autora como Rosalía de Castro. Eu observo por parte de todas tres intervenientes e tamén noutras sesións deste congreso que ten como un dos seus obxectivos a revisión e actualización do coñecemento rosaliano, pois un interese lóxico por inventariar ou por establecer unha secuencia crítica con datas de nacemento correctas. Entón, nesa liña, eu quero proclamar
penso que xa o teño escrito e publicado nalgures, agora non recordo, pero claro, quero proclamar algunhas verdades obxectivas absolutamente que me parece de unha mínima honestidade pola miña parte ou respeito á memoria, simplesmente, pois poñer sobre a mesa. O primeiro, estudo académico, formato libro, formato tese de doutoramento, libro non exiguo, que percorre do ponto de vista feminista toda a obra integral da Rosalía de Castro e análise sociolóxica da obra da Rosalía de Castro de Francisco Rodríguez, que conferenciou nesta mesma sesión da mañá. Para non fiarme a memoria, entón eu leerei epígrafes como A muller como ser capaz, La hija del mar. Segundo, unha esperanza frustrada, a sinceridade e a igualdade entre home e muller. As mulleres na sociedade capitalista. Unha visión da problemática femenina. Unha análise ad hoc, naturalmente, de textos como Las literatas. Entón, estou falando de formato estritamente académico, tese de doutoramento, libro. Vayamos un pouco máis atrás. E o cumprir anos ten esa vantaxe se guardamos algo de memoria. Vayamos, insisto, un pouco máis atrás. 1980, como a profesora María Xesús Nogueira lembrou, cunha difusión moi ampla, pero nada convencional, efectivamente editamos un cartafol dedicado en homenaxe monográfica a Rosalía de Castro como feminista. Reeditámoslo cunha tiraxe moitísimo máis ampla, cunha difusión realmente moito máis grande, en 1985. En 1984, Carmen Blanco, aquí presente, escreve, publica na Nosa Terra, no monográfico A Nosa Terra, un traballo monográfico específico sobre unha posibilidade ou sobre unha leitura feminista de Rosalía de Castro. Cun título moi semellante, un ano despois, Pilar Pallarés, con outro tipo de aportacións ou de perspectivas, incide efectivamente no mesmo. E por que recordo isto? Porque góstenos ou non nos goste, e a min pola conta que me ten non me gosta, nin me gostou nada históricamente, o feminismo galego dos anos 70, o autochamado tal, o autorreferencial, o que pechaba as portas, é dizer, limitado o direito de admisión. Contemos as cousas como foron. Anos 70 e aínda comezos dos anos 80, non se ocupou de Rosalía de Castro para nada, porque a musa era dona Emilia Pardo Bazán. E algunhas, como min mesma, na Facultade de Filoloxía, a profesora Rosario Álvarez pode que recorde unha mesa redonda moi tumultuosa sobre a defensa ou as miñas cuestións claras de defensa de Rosalía de Castro como feminista, e entón, pois, quero dizer, o mito era, e ademais o mítico, incondicional e acrítico. Rosalía de Castro non valía, neste sentido, R$2. Ben, a festa da palabra silenciada. En 1985 contribúe tamén, como non, a esta, si queremos chamala así, inauguración ou penetración feminista na consideración de Rosalía de Castro. Eu recordo con grande cariño o monográfico que preparamos, a parte das outras colaboracións, pero o monográfico que preparamos para esta revista, Pilar Pallarés é unha servidora. Bueno, entón, con isto, o que quero dizer é que, claro, ese volume de 1988, tese de doutoramento defendida en xaneiro dese ano, libro publicado o mesmo ano, en 1988, é, en termos rigorosos, o primeirísimo que desde a obra inicial de Rosalía de Castro até a derradeira, toda a obra integral,
en verso e en prosa, en galego e en español, introduce epistemolóxicamente e, por tanto, metodolóxicamente tamén, este criterio de análise. Ben, entón, a partir de aí, pois, afortunadamente, claro que hai moitas máis entregas, moitísima máis e tamén moito máis, afortunadamente, diálogo crítico, e falta aínda, como todas recoñeceron, ou todos recoñeceron esta mañá, desde a profesora Elena González, en primeiro lugar, pois falta aínda, efectivamente, moito por facer. Hai un camiño moi longo aberto aínda, non, para traballar sobre a cuestión. Eu quixera, mágoa que non estexa presente, que non pode estar presente María Reimóndez, porque, claro, imos ver, máis que afirmacións patriarcalistas e, por tanto, totalmente atacantes de Rosalía de Castro por parte da crítica galega, claro, aí hai que disterar ou hai que diferenciar. Claro, entón hai que falar por parte da Real Academia Española de un Tamayo Ibaus, cando desestima completamente nas orillas del Sardi, que non merece que a Real Academia Española se implique absolutamente para nada, porque di que as mujeres españolas non estaban ao alcance desas cousas que pretendían da imitación xermánica. Claro, iso é misoxinia en bruto. Bueno, pero que misoxinia en bruto tamén a tivemos aquí, non rectificada. E as cousas hai que coñecelas tal e como se produciron. No volume que tivo moitísimas edicións, que foi moi lido, e falo de min mesma como estudante, de Xesús Alonso Montero, Rosalía de Castro, edicións, editorial Júcar, 1972, Rosalía de Castro aparece definida como un despiste histórico, e que como era muller, non podía, a súa mente non estaba ao tanto dos intrincados e dos convulsos fenómenos políticos sociais do seu tempo. É dicir, que foi un xenio, pero que a cabeza non lle daba máis de sí. Bueno, que iso non é que sexa patriarcalismo. É misoxinia en bruto. Bueno, e eu oxalá que aparecese unha rectificación. Eu, até o momento, non a vin. E perdóeseme un pouco, ou descúlpeseme, acabo xa o ton coloquial. Pero acabo con unha mención que a moderadora María Xosé Agra coñecerá sobradamente. Antonte, quero dicer, hai uns meses, eu estou lendo aínda, publícase un libro derivado dun magno simposio, libro que se titula As mulleres en Galicia. Hai poucos meses que saiu, non recordo a editora, pero deriva dun magno simposio, entón aí hai desde prerromanas até galaico-romanas, até Concepción Arenal, até Pardo Bazán, por suposto, o libro, insisto, titúlase As mulleres en Galicia. Cantos capítulos ten Rosalía de Castro? 0. De maneira que un extraterrestre ou calquer marciano ou calquer bípede humano de unha latitude calquera do planeta colle un libro que se titula As mulleres de Galicia e dirá, ben, teño. Entón resulta que por antonomasia, figura da historia moderna galega non aparece. E aparece só nun traballo da profesora María Xosé Agra Romero, onde efectivamente está mencionada Rosalía de Castro. A propósito, cousa que agradezo, e xa o fixen no seu día, a propósito mesmamente ou en diálogo con un libro meu que ela aquí nesta mesma casa, con grande honra para min, a presentou. Pero non hai ningún, quero dizer que entón, cando se recompilan as ponencias ou conferencias habidas e ninguén cai na conta desta ausencia oceánica, pois entón, de verdade, que veña algún santo ou santa e que o explique debidamente. Ben, resumo, descúlpome por falar moito ou por falar, mellor dito, demais. Eu quero facer un recoñecemento por enésima vez a importancia do tema, pero eu clamo e volverei no facer sempre que teña ocasión por un respeito á nosa propia historia. E a historia non hai que reverenciala.
Eu podo disentir de todo o que sexa publicado. E pode ser, a min eses xuizos non me van, pero claro, polo que eu me alarmo é polo que no inventario haxa omisións ou haxa silenciamento de escritos e de publicacións perfectamente existentes, perfectamente documentados. E aínda diría que en algúns casos moi lidos, non? Como o que a profesora Carmen Blanco recorda de Carballo Calero, que naturalmente é moito máis exprimido do que citado en moitas ocasións. En fin, desculpas, pero era o que quería dicer. Ore rotundo, acabar en plan eclesiástico. María Jesús Nogueira. Sí, tan só duas cuestións. Concordo no esencial, a historia da literatura galega, da cultura galega, en xeral é unha historia de silencios e de amplificacións. Estou completamente de acordo. No que a min respecta, eu non pretendía facer unha historia exhaustiva, nin moito menos. Na miña exposición houve moitas omisións, desde logo motivadas, as máis delas pola premura que me obrigaban os 20 minutos que eu non quería superar. No final da miña intervención, na resposta á pregunta que me facía Elena, eu dicía precisamente que non pensaba que a sensibilidade cara a perspectiva de xénero a hora de analizar unha obra fose cousa exclusiva das mulleres. Supoño que con isto respondo a esa omisión que do libro de Francisco Rodríguez, un libro que, por outra banda, non só coñezo no seu resultado final, senón que fun coñecendo aos poucos como alumna que por aquela altura, cando Francisco Rodríguez estaba redactando a súa tese de doutoramento, fun del. Foi, nese sentido, un dos meus primeiros profesores, tal vez o primeiro profesor de Rosalía de Castro. Non pretendía, polo tanto, en absoluto silenciar o seu libro, nin tampouco apropiarme dunha determinada liña. Francisco Rodríguez. Claro que non estaba pensando na túa intervención, Simplemente estaba... Sí, entendí. No, vamos a ver, eu solamente quería sinalar tres cousas, non? A primeira é que en todas as culturas está claro que o posicionamento ideolóxico ou político condiciona a comunicación no mundo intelectual e mesmo, a mellor, no mundo científico, non? Pero da maneira que o fai en Galiza, pois non hai en ninguna parte, non? Eu comentaba antes con Elena que cando os hispanistas pois fan traballos sobre Cervantes e falan tranquilamente da homosexualidade de Cervantes, a Real Academia Española aplaude, e a maioría son homófobos, non? Pero aplauden. Nos países que non son normais, que non teñen unha estrutura de poder propia, pois isto non acontece, non? Bueno, digo isto porque, efectivamente, aquí, do termo rosaliano, acontece unha cousa, eu, por exemplo, cando escoito falar a María Reimóndez, que isto é recente, claro, eu escandalizo, porque, claro, esta batalla ten 30 anos, máis de 30 anos. Alguén, ou algúns, ou algunhas aderon, outras non aderon, outras se puxeron, e esta é a trayectoria normal nunha sociedade normal, non hai nada máis que dicir, non? Pero redescubrir 30 anos máis tarde o que está dito hai 30 anos, eu penso que é un pouco triste, non? O sea, ter como descubrimento a androxinia ou a alegoría en Rosalía, pois francamente, isto, volvo a repetir, un leitor constante, interesado en Rosalía, acabou descubrindo. Foi o meu caso. Desde logo, a miña cultura extrínseca a obra de Rosalía era nula. E comecei a ler a Rosalía moi tarde. Pero a base de ler, dixe, bueno, o que hai establecido é falso, porque nada máis que hai que ser un bo lector. Bueno, neste aspecto, eu quería facer alguna, matización a Carme Branco, non? Eu considero que é moi proveitoso, efectivamente, as comparanzas de Rosalía con todos os escritores ou as escritoras universais. Pero eu penso que se a comparanza se fai en termos donde o xerárquicamente superior sempre parece o de fora, eu non estou de acordo. Entre outras cousas, porque no terreo, non solamente do feminino, sino tamén no terreo filosófico,
eu, con todas as salvedades, non leí toda a obra de Virginia Woolf, leí unha parte. Para min hai abismos a favor de Rosalía de Castro, teño que dicilo así de claro, porque claro, senón parece que toda a actividade da escrita rosaliana como escrita de intervención social queda totalmente diluída, e queda diluído despois un aspecto que ti falabas de que había que saber do que se falaba, non? Bueno, pois, por exemplo, na cuestión do republicanismo, a maioría, a inmensa maioría dos republicanos que se relacionaban co matrimonio, co apoyaban, e que, digamos, tiveron convivencia con eles, desgrazadamente ou afortunadamente, non o sei, non eran republicanos federais. Eran republicanos moito máis favoráveis á centralización. Eu, na miña intervención, hoxe pola mañán, expliquei precisamente que un dos problemas do proxecto cultural Rosalía Murguía foi verse nun momento determinado, xusto cando chega o réxime democrático, desfondados desde o punto de vista do apoio organizado. Curiosamente, mentre que houve oposición a Isabel II, sí contaron non con apoio orgánico político, pero sí apoio social, moitísimo máis apoio social, non? E eu penso que isto é importante, en fin, telo en conta, porque mentres obviamos unha cousa que todos debíamos de estar de acordo, que a mellor unha palabra que hoxe non gosta, pero claro, escapar do patriotismo de Rosalía de Castro é imposible, porque que non lo mete, non lo mete na linguaxe artística, na linguaxe ensaística, en todas partes. E iso sí que é, vamos a ver, non é discutível que o patriotismo de Rosalía de Castro non é un patriotismo español, é un patriotismo galego. Aspecto senlleiro tamén da cuestión e moi diferencial, porque non hai ningún escritor no século XIX que chegase a ese grau de radicalidade, non? E eu penso que isto si hai que telo en conta. En unha palabra, eu que quero dizer é que eu estou de acordo en que hai que ter unha visión moi aberta das cousas. Pero hai algunhas que se deben de ir asentando. Eu referíame pola mañán a que Rosalía non é unha persoa culta e ilustrada, eso é indiscutível. Que o seu afán de intervención social a través da escrita, que era como podía ser, é claro. E en eso quero vos dar un dado, para que tamén xulgar o comportamento desta muller que descoñecemos a nivel da vida social normal. Eu teño xa máis dados. Esta muller falaba con gaiteiros. O poema de Alborada está feito para un gaiteiro en particular, que teño os nomes e todo, con unha partitura específica que desgraciadamente non é que se toca hoxe para Alborada de Rosalía, e dei para arriba, pero en todo caso, para que nos decatemos onde vivimos, non? A primeira vez que deixaron entrar as mulleres nunha velada literaria do Casino de Santiago de Compostela, a primeira vez que se abriu as damas e señoritas, foi exactamente o 11 de xaneiro de 1881. Faltaban 4 anos para morrer Rosalía. Esta é a situación, Podo falar por alusións rapidamente. Quería recordar, bueno, eu naturalmente sí que utilicei os datos da túa tese, Paco, e os citei. Ademais, nos meus libros, as cousas nas que aprendí. Ben, quería dicir que Virginia Woolf sí foi unha feminista non só na escrita, sino na intervención social. Igual que Emilia Pardo Bazán. Esas poden ser dúas razóns de que ambas mulleres participen, estean presentes nas historias do feminismo, con toda a xustiza. Eu, por exemplo, e non é cousa de sacar aquí datos, pero no meu libro O contradiscurso das mulleres, na versión en castelán, en galego non, porque aquí a coñecemos de sobra, pois puxen a súa foto, encabezando o libro, eso sí, antes puxen a Virginia Woolf, porque eu penso, e pasou moito tempo, para min é moito máis progresista, iso faltaría, é posterior, Virginia Woolf, máis progresista, que era ou non, son galega, quixera que Rosalía fose maravillosa, pero non é tan maravillosa. Por iso eu acodín a Carballo. Carballo, director da túa tese. O sea, sigue sendo de referencia. Podes discrepar con el, non era perfecto, pero o que sí era serio. E coas seus condicionamentos, patriarca, pero patriarca filóxeno. Entón, isto explicaría algunhas cosas. E a polémica? A polémica, xa na época dos patriarcas, compañeiros de Rosalía, a polémica, loitando por Rosalía e a Pardo Bazán, é insostible. Eu, aí,
calo mellor. Murguía quedou catalogado, por exemplo, coas palabras que hoxe trouxen aquí. Resentido, envexoso, maltratador, por misóxino. A cada quen o seu. A Pardo Bazán é a Pardo Bazán. As comparacións son odiosas, tamén é galega. E ten cousas magníficas, de feito, cando da historia. E eu xa o digo, aquí trouxen, todo o que trouxen estaba moi pensado. Trouxen os Pociña, que fixeron a historia de todos. Non, os seus libros non son perfectos. Teñen unha obra inédita, que non lle publican. Creo que non saiu neste tempo, dende que eu falei con eles, non? A continuación da historia, da bibliografía sobre Rosalía. Entonces, ás veces se lles escapa algo, pero aí está toda a historia. Entendedes? Por iso eu dixe, aquí non podes decir todo. Vou centrar, e claro, eu fun a miña fonte de Rosalía, que foi Carballo, e que xa me ensinou que era unha señora extraordinaria, como eu vía na casa que nos consideraban iguais os pais, e o pai e a nai, aos irmáns. Fóramos mulleres, homes, esa evidencia, digamos, de un fluir sin poder, relativo, entre comillas. Bueno, entonces, isto hai que lembrar. Eu penso que seguir nas liortas fundamentalistas e defendendo señoras por aquí e por alá, os señores, isto é algo, como Virginia Woolf moi ben decía, é o prototipo patriarcal do guerreiro levado aí. E o xogo que Virginia Woolf tamén caracterizou perfectamente, da serea e o patriarca. E están nos nosos símbolos. Calo bastante para falar só en positivo. Sí. Explicar este fenómeno ao marxen da dialéctica cultural entre o Estado español e Galiza é que é imposible. E claro, e non se pode separar o papel de Dona Emilia Pardo Bazán nese aparato, eso está documentado xa. Está documentado quen apoiaba a quen, de quen se valía, como se fixo o mito rosaliano, e non hai forma de escapar da intervención do Estado español na creación do mito rosaliano. Entón, iso temos que telo tamén presente, porque senón, entre unha Rosalía desamparada que non pinta nada e unha condesa de Pardo Bazán que era refletida nos medios de comunicación galegos como gallega a la española, que eran os que triunfaban e ademais os que se vieran ben vistos, mentre outras señoras se morría de fame, pois claro, non podemos facer unha comparación sin ter en conta esas dúas contextualizacións. Unha é o poder cultural de España, a outra era nada, no momento da súa vida. Os poderes culturais de Galicia e os poderes culturais de España son múltiples. En aquel momento non o sabía, propiamente galegos non o sabía. Eran ministros a servicio do goberno de España. E ben que utilizaron, A historia existe. E debemos meter as persoas nos contextos históricos. O clave local e o clave universal. Non creo que se pode explicar moi ben o que está pasando no mundo se non vemos que Snowden está en Rusia e en China, non está en Estados Unidos. Eu compréndote, pero non... Claro, iso é clarísimo. Vou por outro camiño. Ben, non sei se hai algunha palabra máis. Temos que pechar, e a mí me gustaría tamén intervir en esta cuestión, pero creo que como temos que comezar ás 4 e paramos aquí. 5 minutos. No, eu solamente creo que hai dúas cuestións que son importantes que saíron na mesa ao fío deste debate, non? Unha é unha carencia que temos en Galiza con respecto á nosa historia e o descoñecemento. E non digo no caso do feminismo, que eso explicaría en parte o que aparece que as novas xeneracións. Pero eu penso que o explicou de alguna forma María Reimóndez cando ela fala, que a mí foi unha frase de cando lle leín o texto donde eu pon que me pareceu moi suxerente. Unha orde de afastamento. Esa orde de afastamento ven da construción dunha Rosalía como santiña, como chorona, que provoca, con perdón, vómito. E que eso foi transmitido, pero que ten tamén como contraparte, e os poñía moi ben Pilar nesa trayectoria, non é nos 70, non é nos 80, no feminismo da nova liberación, sino que vai a ser no 90 no feminismo literario. E creo que ese é un feito que temos que recoñecer que se dá en Galicia e que non ten o mesmo nivel de recoñecimento o feminismo literario
na nosa contorna, por non dicir máis allá. Entón, eu creo que tamén hai que entender e situar o contexto do feminismo galego e o peso do patriarcado galego, de amplio espectro, como os antibióticos. E as peculiaridades do noso patriarcado galego. Claro, que entrarían e que fan en consonancia en relación con que historia nos contamos. Tamén as feministas, tamén nos contamos unha historia e a narramos en función de determinadas claves. Eu creo que este debate hai que facelo, seguir facendo, e sobre todo entroncar algo que é as novas generacións que saiban, as de mulleres e as de homes, porque é un descoñecemento tan grande que se lle cae a unha cara de vergonza, porque parece que vivimos en mundos totalmente diferentes. As que traballamos e os que traballamos con xente nova, na universidade non teñen ni idea de nada. Entón, por eso, claro, por eso... Carballo decía sempre por escrito, coidado con non descubrir de novo a Lagoa da Antela ou o Mediterráneo. E el está servindo moitas veces para descubrir Lagoas da Antela e Mediterráneo. Por decir un nome. Últimamente que esa falta de diálogo, esa falta de conocimiento e demais. Eu estou a falar na minha intervención anterior de algo moito máis vasto e moito máis simples, que é o silenciamento da ocultación, e non vai como que decir máis que era normalmente citou, o silenciamento da ocultación total. Entón, a ver se me aclaro con exemplos moi concretos. Eu citei o profesor e escritor Xesús Alonso Montero, 1972, no sentido que fixen. Ese libro foi de unha leitura, como estudante daquela, recordado perfectamente, foi obxecto de unha leitura ávida, había unha fame enorme por libros, polo menos, no grupo ou na xente onde eu me moví. Entón, foi na sentido de demorado. Entón, claro, o que botas as mãos á cabeza é cando ti tes un propio coñecemento da obra do Rosalía de Castro e por afirmacións de grosso calibre e absolutamente falsas. É o que me refiro. Pero eu cito Xesús Alonso Montero. Cito Carmen Blanco, 1984, porque aquela altura é unha novidade. E eu, con ese artigo, teño coincidencias e teño discrepancias. E coa obra posterior, como ela mesma citou, teño coincidencias e teño moitísimas discrepancias. Pero non se me ocorre omitila, porque forma parte de unha secuencia de unha bibliografía. E o que citei de Francisco Rodríguez, aquí presente, en o libro de 1988, non é unha desestima, unha desconsideración, un leve desdén. É vaporización. E como ten 25 anos, daquela non hai forma humana de entender nada críticamente, na secuencia crítica ou no revisionismo que se queira establecer. É ao que me refiro. Eu xa non me refiro, é moito anterior. Eu non me refiro a ver palabras ou frases despois miñas citadas como se fosen monte común. Hai unha cousa que non sei se me entendíades utilizando a ironía atlántica, porque a usar a Virginia, con perdón para ela, non é porque sexa inglesa, do imperio inglés, é por outros motivos moitísimo máis profundos de confluencias múltiples, atlánticas, culturais, etc. E desde o punto de vista descolonizador, porque ela era moi anticolonial. Ben, entonces, o que quería decir é que, como estás dicindo ti, claro, eu vexo desde unha perspectiva libertaria. Para min, Rosalía de Castro brilla no silencio das persoas que a silencian por motivos de poder. E todas as persoas que son silenciadas por motivos de poder brillarán
absolutamente, se son inteligentes, claro, quer dizer, se son silenciadas pola súa inteligencia, por decir o inconveniente e o que non se pode decir ali nos lugares do poder, brillarán, estarán e quedarán para sempre. E iso é o que penso. Entón, a mí non me disgusta, igual que Brennan non fose citado. Brilla na súa extrañeza, igual que Rosalía. Extraña, estranxeira. Pilar, temos que pechar porque me toca facer esta función de o sinto, pero temos que xantar e manter o horario. Moitas gracias ás ponentes.